Portomarín ten unha historia que merece ser investigada. Aquí estuvo Doña Urraca argentando, por aquí pasaron os Reis Católicos, aquí hai unha serie de historias que ainda hai que arrojar moita luz sobre elas, non? A encomienda máis importante de Galicia estaba en Portomarín, iso é un feito já contrastado. Das 4 que había, máis importante a de Portomarín, chegaban os seus dominios. San Andrés de Teixido pertencía a Portomarín, hasta parte do Oviedo, e o que é toda a provincia de Lugo e Ourense pertencían a Portomarín. Incluso documentalmente, o propio Santiago dependía de Portomarín. Portomarín ten dous eixes vertebradores económicamente falando, non? É un pueblo rural do interior de Galicia, como podedes ver. Eu digo que a vida no rural, sempre se nos enche a boca de falar dela, pero a vida rural só é posible se hai unha forma de vida para a xente nova, non? Porque o resto todo, o colexio, os servicios sanitarios, todo iso ven detrás de onde esteña a población. A partir de aí, temos unha ganadería importante, en calquera das tres, o que é bovino, porcino, vacuno e avícola. Dito isto, queda outro eixe que é o eixe que vertebra sobre todo o Camiño de Santiago, non? O Camiño de Santiago, hoxe en Portomarín, é un pilar fundamental do noso desarrollo, porque a través do Camiño de Santiago, a día de hoxe, ven moitísima xente, e Portomarín é un enclave. Eu creo que hai 3 sitios no Camiño de Santiago: Cebreiro, Portomarín e Santiago. E con isto non estou menospreciando o resto dos pueblos onde tamén son parada, pero sí que é verdad que son 3 sitios que teñen algo especial, non? Entón, sí que é verdad que o Camiño de Santiago está permitíndolle a xente nova que inicie un camiño que é un camiño de bienestar, porque todos os que aquí abriron algo que teña que ver ca hostelería ou ca hospedería, e con negocios terciarios que sempre van asociados ao camiño, quer dizer, servicios que hai que dar aos peregrinos, todos están vivindo dunha forma moi digna, non? É raro vir hoxe a Portomarín e non atoparte hoxe, eu digo, con xente de todos os continentes xa, porque o Camiño de Santiago, pois certo é que ampliou, veñe de todas as nacionalidades xente a estar aquí. E eso transmite tamén, desde o punto de vista psicolóxico, a xente que o pueblo está vivo, que non chegas a un pueblo onde non atopa xente na calle. Aquí sempre atopa xente na calle, nas terrazas. Con quen falar xa é máis difícil, porque cada un ten o seu idioma. Pero sí que esa percepción de vida trasládase a un bienestar personal, non? Vexo unha diferenciación moi clara, por exemplo, entre Gonzar, que é un pueblo de Portomarín, entre o Alto do Hospital, que é un pueblo de Portomarín, entre as Ventas, que é un pueblo de Portomarín, e Castromaior, co resto das parroquias. E digo xa de cara o propio pueblo, ves pueblos máis arreglados, xente que sigue invirtindo nas súas viviendas, porque ven que tamén teñen unha oportunidade, xa non, aparte de vivir, que moitos viven da ganadería, outros non, que tamén se abriron negocios en calquera destes pueblos, hacia o peregrino, pero ven unha certeza naquel pueblo, non? Ven un pueblo con vida. Entonces, eso é o que fai que eses pueblos, eses pueblos, comparativamente con outros de Portomarín, que só viven da gandeiría, sí que se percibe certa diferencia, non? A raíz de que no anos 60, xa antes anuncia o tema do embalse, as familias dabanlles a oportunidade ou lles pagaban a propiedade que tiñan abaixo e lles daban vivenda, non? Entonces, con motivo deso, moita xente colleu os cartos porque era un pé para empezar a súa vida noutra cidade, non? Aí sí que se notou un cambio importante, non? Nós queremos que Portomarín, que despois do embalse tamén era un pueblo vacacional, volva a recuperar ese espacio. O sea, non queremos só que a xente que ven por o camiño facendo o Camiño de Santiago, senón que Portomarín seña un pueblo vacacional. Se conseguimos que no ano 22 parte desa xente que nos ven non veña só a facer o camiño, senón que ao mellor xente que ven facendo o camiño veña a pasar uns días ca súa familia, o éxito sigue sendo asegurado.